Ola, moi boas noites. Acompáñanos esta noite no plató de Vía V o Consello de Cultura Roberto Valera. Moi boas noites. Moi boas noites, moi boas noites. Gusta o fútbol? Pois a verdad que sí, ademais estes días estuve vendo con bastante pasión. Desde a súa experiencia, que significa a Victoria de España? Ten algunha trascendencia cara ao exterior? Eu penso que sí, ademais eu penso que foi algo moi merecido, porque levamos moitos anos intentando gañar a Copa do Mundo. Eu penso que para a nosa autoestima ben moi ben, para a nosa proxección exterior tamén, polo tanto, ademais temos o ano Xacobeo 2010, que é o gran ano de Galicia, e ademais gana a selección española no Campeonato do Mundo, polo tanto, eu penso que debemos estar moi satisfeitos. Eu entendo esta euforia que hai. Por certo, estiveron rápidos, porque hoxe na página web do Xacobeo se aparece tuneado ese logo cun balón de fútbol e esa reclamación de que somos campeóns do mundo. Eso me dixeron. A verdad que a Asociación 2010, Campeonato Mundial de Fútbol, España gañadora, Xacobeo 2010, pois é unha maneira de unir esos dous símbolos que son moi importantes. Bueno, pois de fútbol non imos falar co Conselleiro de Cultura nos próximos minutos, do Xacobeo probablemente sí. Benvidos á redacción da Voz de Galicia, benvidos a Vía V. Pasa un minuto das 10 da noite. Unha definición para empezar. Quen é Roberto Varela? Bueno, eu son un galego que viví moito tempo no exterior, fora de España, e que tiña ganas de volver a Galicia. O meu traballo sempre foi o servicio público, e agora teño a oportunidade de facer ese servicio público no meu país, que é Galicia. Eu esencialmente son esa persoa, unha persoa que vive por e para o seu traballo. Pois nos fixemos tamén un perfil de vostede, a ver se coincide co que nos pensamos de vostede. Imos velo. Aficionado a la música clásica y ferviente admirador de Wagner, Roberto Varela ha tenido 1 año y medio para pasar de una vida melódica a un ritmo diario más similar a una sesión dance. Este meañés de 51 años dio un giro radical a su vida tras recibir una llamada del recién elegido presidente de la Xunta. Dejó su puesto de cónsul en Nueva York y se presentó en Galicia dispuesto a gestionar el Xacobeo y a lavar la cara a la Cidade da Cultura. Pocas semanas después de su nombramiento fue él quien levantó el teléfono para pedir vacaciones, jornadas demasiado largas para un humanista licenciado en filosofía y políglota, volcado en la vida cultural y en las relaciones públicas. Varela ha tenido que entrenar su cuerpo y sus palabras. Su visión global del mundo no fue buena consejera cuando achacó un complejo de inferioridad a la cultura gallega que casi le cuesta el puesto tras las protestas de los intelectuales. No menos titulares han captado sus traducciones al castellano de los topónimos Touro y Sobrado dos Monxes. Polémicas que le han restado naturalidad y han censurado las intervenciones públicas de este hombre amigable que se confiesa independiente. Difícil postura cuando uno ocupa un puesto ligado a unas siglas, aunque no tenga carné de afiliado. Bueno, perdeu naturalidade neste ano e pico que leva como Consello de Cultura. Naturalidade, intento perder a menos que poido, pero efectivamente esas cousas que se acaban de mencionar, algo de mellas sí que fixeron. Algo aprendín tamén. Por que unha persona que é diplomática como vostede, que tiña un posto de traballo, supoño que anhelado por moitísima xente, era cónsul en Nova York, a capital do mundo probablemente dende o punto de vista cultural polo menos, decide decir que sí a esa chamada do presidente da Xunta? Bueno, eu penso que nese momento me pareceu que era unha moi boa opción. Eu teño moita confianza e moita fe no proxecto do presidente. Eu pensei, bueno, probablemente se non acepto me vou arrepentir. Eu penso que as oportunidades hai que collelas. Eu sei que hai moita xente que non entende que eu deixara esa vida máis ou menos cómoda que tiña en Nova York, que tamén tiña as súas esclavitudes, pero eu penso que é unha oportunidade para facer algo polo meu país que eu non podía deixar pasar, e polo tanto, eso unido ao feito de que eu teño unha especial admiración polo presidente, penso que ten un importante proxecto para Galicia, non poden deixar esa oportunidade, estou encantado de haberlo aceptado. Tense arrepentido en algún momento destes meses? No, arrepentirme no. A veces penso que é máis difícil do que eu pensaba, teño dificultades, teño problemas cos que teño que lidiar cada día,
pero non me arrepinto en absoluto. Ao contrario, penso que isto suma, é unha aportación máis da miña experiencia. Eu penso que podo sacar o proveito de traballar, levo 22 anos xa traballando na administración, polo tanto é algo, o servicio público é algo que coñezo ben. Eu non, en ningún momento tive ni siquiera un segundo de debilidade de pensar marcho, non, ao contrario. A cultura ten ideoloxía? A cultura non debe ter ideoloxía, o que sí ocorre que os gobernos teñen distintos programas nos que se fai unha política cultural. Polo tanto, a cultura teóricamente non ten ideoloxía, a cultura forma parte da nosa vida. Eso é preguntar como se a gastronomía tivera ideoloxía ou a paisaxe tivera ideoloxía. Penso que non, que a cultura non debería ter ideoloxía. Pero a xestión pública sí que ten ideoloxía, por suposto. Tense manifestado en moitas ocasións en contra dos clichés, o pernicioso dos clichés. Cal é o cliché da gaita? Bueno, o cliché da gaita está relacionado con unha Galicia que penso que xa temos superado, non? Que é unha Galicia como un país pobre, un país que ten que emigrar, un país que sempre está añorando na distancia, e polo tanto eso é o cliché, digamos, negativo da gaita, pero a gaita tamén ten o mellor que levamos dentro, que é a nosa sensibilidade, a nosa tradición, a nosa música, a nosa lírica, de alguna maneira, e polo tanto a gaita non é un cliché, é un cliché no momento en que se utiliza como tal. Polo tanto, penso que debemos romper con esa imaxe. Hoxe precisamente estivemos a falar do tema da música tradicional de Galicia, e penso que temos que traballar anda máis nese senso, non? É dicir, penso que temos que aproveitar a nosa riqueza, que é a nosa música tradicional, e que está representada evidentemente por un instrumento que se pode levar moi lonxe, e prova delo, pois non hai máis que escoitar a Carlos Núñez ou a Anxo Lorenzo ou a Cristina Pato para ver hasta onde pode chegar un instrumento que teóricamente era solamente un cliché e que está a demostrar que é máis que un cliché. Cal é a diferencia entre a cultura galega e a cultura feita en Galicia? Bueno, a cultura galega é un concepto asociado moi directamente coa lingua. Eu penso a cultura galega é aquela que se fai en galego, por galegos. A cultura feita en Galicia é a que se fai en general en Galicia, que ao mellor non ten unha vinculación tan directa como a lingua. Un artista, un músico que ven a vivir a Galicia, de alguna maneira fai cultura en Galicia, e esa cultura témola que asimilar tamén como a nosa. Eu penso que é galego aquel que quere ser galego, e polo tanto temos que estar abertos a esa posibilidade, temos que ter maneiras de traballar que non estén única e exclusivamente vinculados coa lingua. Un artista que se expresa plásticamente é cultura galega, non vamos a preguntar se ten ou non ten, se fala ou non fala en galego, porque forma parte do noso bagaje cultural. E iso foi quizás o malentendido iniciado cando se falaba aí do ensimismamento e todo eso, que quero decir precisamente eso, que hai que romper con ese tópico, non? Pero ten detectado, por exemplo, que falando de cultura galega hai un certo monopolio por parte dunha determinada opción política, incluso por parte do nacionalismo galego? Exactamente eso que a mí me gustaría romper, é dicir, a cultura galega expresada en galego, iso é unha parte da nosa cultura. Evidentemente, volvendo á literatura, é evidente que cando estamos a falar da literatura galega, estamos a falando daquelas obras que foron escritas en galego. Pero cando falamos da cultura de Galicia, temos que integrar os que non escribían en galego, temos que integrar a Valle Inclán, a Torrente Ballester, eles fan cultura galega. Evidentemente, literatura galega é outra cousa, aí xa hai unha especificación. Cando facemos unha antoloxía da literatura galega, pois estamos evidentemente falando de escritores que escriben en galego, pero temos que dar máis opcións. Para min foi especialmente emocionante ver Divinas Palabras no Lincoln Center de Nova York. Eu me sentía orgulloso de ser galego, eu estaba levando a meus amigos americanos a ver unha obra dun escritor galego. En ningún momento se me plantexou concebilo de outra maneira. Bueno, Galicia é un país de minifundio, como todos sabemos. Non estamos falando simplemente de un minifundio agrario, digamos, sino tamén hai un certo minifundio cultural. Imos ver unha serie de datos que demostran que efectivamente isto é así.
En el 2006, cada gallego disponía de medio metro cuadrado de suelo cultural. Entre infraestructuras públicas y privadas, Galicia sumaba más de 1.300.000 metros cuadrados de este tipo de territorio. Un dato, solo en la comarca de la Costa da Morte hay más de 30 casas de cultura. Santiago es otro ejemplo paradigmático. Con 700.000 kilómetros de suelo cultural, en el municipio destacan el Monte do Gozo, el Auditorio de Galicia y el CEGAC. Pero en el cómputo nos incluyen los 140.000 metros cuadrados que se añadirá cuando se concluya la obra del Gaiás. Si viajamos por la comunidad nos encontraremos algunas singularidades. En Vidalba, por ejemplo, hay el Museo da Prehistoria, en Lourenza el Centro de Interpretación da Faba, en Lalín el Museo Galego de Marioneta y en Allariz el Museo del Juguete. ¿Somos los gallegos demasiado cultos o hay demasiados espacios culturales dispersos por Galicia? Bueno, pois lle traslado a pregunta. Hai demasiados espacios culturales ou hai unha política cultural de administración deses espacios culturais equivocada? Bueno, nós estamos a facer agora un mapa do que son as infraestructuras culturales en Galicia. Efectivamente, hai moita dispersión de infraestructuras culturales, pero eso responde tamén a un momento en que evidentemente Galicia deu un paso moi importante dentro do que é o desenrolo económico e había unha certa ambición e unha certa necesidade de ter acceso á cultura. Eu non teño nada en contra de que cada concello teña un pequeno infraestructura cultural. O importante é encher eses centros, que haixa demanda e que haixa oferta para encher eses centros. É verdad que hai moitos auditorios, quizás demasiados. Nós estamos plantexándonos non facer máis auditorios e traballar máis no consumo cultural, é dicir, que a xente teña máis acceso a actividades culturais. Pero penso que esa proliferación de centros hai que entendela nun contexto de desenrolo económico que fixo que todos os concellos quixeran ter o seu auditorio, a súa casa de cultura. Pero ese mapa cultural, digamos, fíxose respondendo a un criterio lóxico ou atendendo a tensións políticas, incluso? Eso no pasado é posible que se haya feito dunha maneira a mellor que non tiña a lógica que pode ter hoxe. Hai que ter en conta que estamos nun momento de crise, estamos nun momento de austeridade económica e, polo tanto, nos sorprende máis ao ver ese mapa de infraestructuras que agora vamos a ter a dificultad para poder dar contidos. En Galicia hai un tema que para min é fundamental, que en Galicia hai unha parte rural moi importante. E, polo tanto, a maneira de facer chegar a cultura ao rural é a través dese microcosmos de centros que hai esparcidos por aí, de maneira que a xente teña un acceso moito máis directo á cultura sin que teña que trasladarse. Eso por unha parte, pero por outra parte tamén é certo que hai que racionalizar o uso desos centros e, sobre todo, diversificar os contidos. A mí encantaríame que todos os concellos tiveran unha casa de cultura ou un centro cultural nos que cada día hai unha programación cultural. E iso é o que nós debemos atender. Claro, pero o que ten pasado, polo menos no pasado aquí, que se construían primeiros contenedores sin saber cales iban a ser os contidos. Hai exemplos clamorosos de inversións importantes en grandes cidades de Galicia que se fixeron, estou recordando, por exemplo, a Casa das Palabras de Vigo, que parece que está collendo certo pulo agora, pero que durante moito tempo estivo baleira porque non se sabía que facer con eso. Eso corresponde como se lle explica a xente? Como é posible facer unha inversión en un contedor cultural que non ten contido? Hombre, eso francamente é difícil de explicar a xente, tal e como usted o conta. Eso responde tamén... En España houve unha explosión de infraestructuras culturais polos anos 90, sobre todo. Había un momento de bonanza económica e moitos concellos e moitas comunidades autónomas decidiron emprender obras de envergadura, tanto a nivel local como a nivel autonómico e, por suposto, tamén a nivel nacional. É verdad que se produxo, por tanto, unha proliferación quizás excesiva de infraestructuras culturais, porque o problema aos que se enfrentan agora é que non hai programación suficiente para encher eses centros. Eu o que queríamos era concentrarnos máis en esa programación de maneira que a xente, especialmente, insisto, a xente do rural, porque Galicia é un caso específico, para que teña un acceso máis directo á cultura. Por lo tanto, o noso esforzo agora vai consistir en intensificar a programación para realizar en esos centros e quizás frear de alguna maneira a construción de novos centros. Inda que hai concellos que ao mellor ainda non teñen ese auditorio, ainda non teñen esa casa de cultura. Sigue lendo a Ferrín polas noites? Bueno, agora, la verdad que estou lendo bastante menos, pero
Pero, bueno, supoño que me pregunta porque eu son un gran aficionado. Sí, a verdade é que nunha entrevista confesaba que casi todas as noites procuraba ler algunhas palabras de Ferrer. Sí, de vez en cando leo algún poema. Ahora leo menos porque teño menos tempo para ler, pero sí, de vez en cando me gusta. Últimamente estou lendo máis poemas, máis poesía que literatura, quizás porque teño menos tempo e podo concentrar. Falando de Ferrer, entendeu que 11 escritores, bueno, 11 dos escritores probablemente con máis soledade de Galicia pediran a súa dimisión? No, a verdade é que non entendín. Bueno, eu penso que este tema foi suficientemente explicado. Eu, cando estaba nesta conferencia que din aquí na cidade da Coruña, estaba falando da emoción que me produxo a min ver a Orquesta Sinfónica da Coruña, precisamente, en Viena, no Musikverein de Viena, que é o auditorio máis importante do mundo. Eu vino ali, ao lado do embaixador de España, no palco, estaba vendo unha orquesta galega tocando en temporada de abono no auditorio máis importante do mundo. Eso me ocorreu en ese momento. Isto é un exemplo do que a mí me gustaría que fora a cultura galega, es decir, sair fora, interpretar a nosa música, reinterpretar a música da fora e, sobre todo, que a xente te vai a ver e que pague por ir a verte. Ben, ese exemplo o utilicei en esa exposición, entón, a pregunta de que vosté, que a cultura galega está ensimismada, dixen, sí, quizás a veces temos un pouco de complexo, temos que romper con esos tópicos. Por lo tanto, eu estou a falar dunha proxección exterior da cultura. Como usted comprenderá, despois do que falamos antes, que eu fago unha renuncia de vindo a Galicia de unha vida máis ou menos cómoda que tiña, eu si veño a Galicia porque creo firmemente no potencial da nosa cultura. Por lo tanto, as palabras foron utilizadas fora de contexto. Eu tive unha oportunidade de falar coa maioría desos escritores que firmaron ese manifesto. Eu penso que entenderon o que eu quería decir. Afortunadamente ese pequeno accidente da miña xestión afortunadamente xa pasou. Eu penso que entenderon que o que eu quero decir é que temos que proxectarnos máis ao exterior. Un exemplo, resulta extraordinariamente triste que con toda a gran literatura que temos, con todo o número de libros que se editan en Galicia, únicamente 30 ou 32 desos libros foron traducidos ao inglés. Iso é do que estou a falar. Algúns dos autores que están en esa lista, eu traballei con eles e estuveron comigo nas embaixadas onde nós facíamos promoción da súa obra. Por lo tanto, penso que hai que ver esa forma de percibir a cultura galega, temos que proxectala hacia o exterior. Nadie, por suposto eu nunca puxen en cuestión a calidade da nosa cultura, porque, en primeiro lugar, porque senón sería un pouco hipócrita da miña parte vir aquí e facer este esforzo que estou a facer, senón querer firmemente en eso. Sobre todo no mundo da literatura, porque se hai unha das disciplinas nas que creo que en Galicia, isto non é un descubrimento que faga eu, se hai algo que en Galicia somos potencialmente importantes é a nosa literatura, as nosas letras. Por lo tanto, penso que foi un malentendido tamén utilizado de alguma maneira políticamente. Falando de sair ao exterior, no mes de maio presentou en Xangai a primeira guía de Galicia traducida ao mandarín. Sabe que repercusión ten tido esta experiencia, esta iniciativa? Bueno, a participación de España no pabellón de Xangai veu dado pola necesidade quizás da política de austeridade que estamos a levar. A idea orixinal era o planteamento dun pabellón propio da cidade de Santiago de Compostela. Ao final, dada o altísimo prezo que tiña a construción dese pabellón, se demostrou que a maneira máis rentable era facer unha semana de Galicia dentro do propio pabellón de España para así unir forzas. Evidentemente é moi difícil de medir o impacto a corto prazo que ese esforzo se ten. Evidentemente se teñen distribuído 2.500 guías, se non recordo mal. Esas guías se distribúen en agencias de viaxes a través da propia embaixada, da oficina de turismo da embaixada, e os resultados desa pequena semilla que se planta ali, pois témolos que ver máis adiante. Evidentemente, un non pode conquistar China con unha guía turística, pero é un primeiro paso. Bueno, hai unha campaña de Tour Galicia na que se invita aos galegos a ser amables, que a xente que vende fora. Parece que é unha mensaxe que os sorprendería noutros sitios, por exemplo, en Andalucía. Nos faltan man esquerda os galegos a hora de relacionarnos cos turistas, por exemplo? Bueno, eu penso que o noso potencial é, un dos nosos potenciais, por suposto, é o turismo,
non? Eu penso que os galegos somos moi hospitalarios e, polo tanto, temos que contar con que vayan a seguir vindo turistas a Galicia. Bueno, esta é unha campaña de sensibilización, evidentemente, para tratar ben os turistas, para que regresen, para que volvan. Penso que ten un certo sentido de facer este tipo de campañas, que xa non é tanto enseñar maneiras a nadie, porque eu penso que os galegos temos boas maneiras para tratar os estranxeiros, sino para sensibilizar da importancia que ten o turismo como motor económico de Galicia. Por lo tanto, non estamos instruindo sobre como hai que tratar aos afora, porque sabémoslo facer moi ben, pero sí sensibilizar da importancia que ten que cada turista é un potencial turista no futuro e, polo tanto, quizás debamos tratalo como merece. A pena lle que dentro duns anos, cando xa non este aquí, o lembren por esa frase de desván de los monjes. Bueno, espero que non sexa así. A verdade é que esa frase foi bastante desafortunada. Hai un refrán en inglés, bueno, traducido ao galego, que di que a traducción é unha traición. De alguna maneira me podo escudar en eso. Foi... Bueno, o que veo a demostrar ese episodio foi que nós na Consellería traballamos única e exclusivamente en galego, por lo tanto, cando decidín no último minuto facer unha traducción ao castelán, algún moi listo decidiu facelo por un traductor automático. Sí. Eu, que acababa de ler 15 discursos ese día, lino, pero, en fin, para min non pasa dun chascarrillo e non me gustaría ser recordado solamente por eso, en fin, espero que non. Pero casi nin recordaba que o dixera, porque despois, posteriormente, chegou a decir que non o dixera. A mí, francamente, me parece imposible que eu pudera dicir tal cousa, pero o dixen, eu recoñezo, vale. Entón, tamén é certo que o neguei porque ese bulo, o sea, eso que non era un bulo, evidentemente, veu acompañado dunha serie de bulos que tiñan lugar en Fitur, por exemplo, que eu me peleara co presidente, que eu presentara a miña dimisión, varios bulos á vez. Entonces eu metino no mesmo paquete e dixen, non hai que facer caso ao que diga a internet. Todo eso é mentira. Unha das cousas non era mentira. Pero bueno, en fin, pasoulle a todo o mundo, pasoulle a todo o mundo. Vou recordar unha frase que rescatei por aí da hemeroteca: góstame añorar Galicia máis que vivir en Galicia. Foi unha cousa que dixo cando vivía en Nova York. A súa decisión de virse para aquí é para acumular cousas no furrón das que botar man cando decida marchar outra vez? Eu, como xa lle dixen antes, veñen aquí por unha serie de motivos, algúns deles tamén personais. Eu levaba moito tempo fora, tiña ganas en realidad de volver aquí, non? E cando se me presentou esta ocasión, por suposto que dicen que sí. Pero é verdad que Galicia, eu que descubrín é que Galicia ten un poder sobre nós que a veces é difícil de comprender. Un nunca deixa de ser galego. Eu levei moitos anos fora, coñecín moitos inmigrantes, moitos galegos que viven no exterior, e sigue habendo esa forza que te atrae de alguna maneira, unha forza telúrica. Mois amigos que non son galegos hasta incluso fan bromas con eso, non é que é galego, é que non hai forma de entender, é que a veces é difícil de comprender esta atracción, non? Añorar Galicia sempre se fai. Dicen que é o granito que provoca síndrome de abstinencia cando non se reciben as... Non sei se é o granito, ou é o verde, ou é a néboa pola mañán, ou é a Ría de Arousa ao atardecer. A verdade é que non o sei, ou o Courel, ou a Ribeira Sacra, pero hai algo telúrico casi en Galicia. Bueno, pois estamos a falar co Conselleiro de Cultura, con Roberto Varela, uns conselleiros de publicidade, e regresamos outra vez aquí en directo en Vía V. Pasan 28 minutos das 10 da noite, continuamos en directo aquí en Vía V. Acompáñanos esta noite o Conselleiro de Cultura, Roberto Varela. Un dos motivos da súa presenza ese ano xacobeo, que está chegando o seu Ecuador. Imos recordar algunhas das cifras que se teñen ventilado xa nestes primeiros meses deste ano santo.
El próximo será solo dentro de 11 años y por ello las expectativas son muy altas. Después de un comienzo vacilante, parece que por fin el Año Santo está dando de sí. Un Xacobeo en clave de crisis, sin Rolling Stones, Red Hot Chili Peppers o Prince, pero con expectativas muy ambiciosas. Que o Xacobeo 2010 está a resultar o acontecemento da década. Muse y Arcade Fire serán las estrellas de este Año Santo, que se espera que reporte casi 900 millones a Galicia. En Santiago se han publicado las primeras cifras, una subida del 92% en el número de visitantes y una media de 15.000 abrazos al apóstol cada día. Sin embargo, por las calles de A Coruña... No se sabe nada. No me entero de nada últimamente. Nada, que viene Muse y nada más. No hay información... Yo no me enteré de mucho. Sé que vienen los Muse. No, yo ni idea de eso. No. Queda en el aire la pregunta, ¿existe realmente un Xacobeo fuera de Santiago? Bueno, esta é unha das preguntas que queremos trasladar a Roberto Varela. Esa xente que atopábamos pola rúa, non falábamos con eles en Santiago, sino en outras cidades de Galicia, e tiñan un pouco a sensación de que estaba demasiado concentrado todo Compostela. É así ou deme argumentos en contra? No, nós este ano fixemos un esforzo que, como vostedes saben, me costou algún disgusto, precisamente co Concello de Santiago e coa xente de Santiago, porque estamos a falar dun Xacobeo totalmente descentralizado, de maneira que toda Galicia poda aproveitar da oportunidade que supón o Xacobeo. Polo tanto, non estou de acordo con que o Xacobeo só transcurra en Santiago. Nos temos a conciencia moi tranquila en ese aspecto. A programación que se está a facer do Xacobeo está repartida, espallada por toda Galicia, e a proba é que a nosa programación cultural se reparte efectivamente en toda Galicia. Evidentemente hai un certo protagonismo de Santiago como meta do camiño, pero eu penso que aquí, por exemplo, na cidade da Coruña, quedou claro que non estamos a falar únicamente de Santiago, sino que gran parte dos eventos do Xacobeo se fan en esta cidade. Non solamente na parte de Xacobeo Classics, que levou unha parte moi importante, John Elliot Gardiner veu a Coruña, o Festival de Oleiros, vaise na Coruña, Sonar, se truxo a Coruña, en fin, etcétera, etcétera. Eu penso que estamos a traballar nun Xacobeo moi ben repartido, moi racionalizado, tanto que se refire á programación dividida en 10 camiños como a distribución xeográfica. Intentamos chegar a todos os públicos. Bueno, incorpóranse nesta segunda parte da entrevista ao Consello de Cultura dous compañeros de La Voz de Galicia, Mariluz Ferreiro, boas noites. Boas noites. E Manuel David Cheda, buenas noches tamén. Seguro que teñen na súa lista preguntas que trasladarlle a Roberto Varela. Do Xacobeo quería preguntarlle se non botan falta peregrinos que den, digamos, que fagan de embaixadores a nivel internacional, como noutros anos pasou con Shirley MacLaine, con Paulo Coelho. Eu creo que este ano estamos botando un pouco en falta. Nós, como usted sabe, fixemos temos a Martin Sheen, que vai a traballar, traballou na película The Way, O Camiño, que se vai a estrear aquí en Galicia próximamente. El de alguma maneira tamén é o embaixador, pero nos nos puntos de partida que estamos en este Xacobeo, con un orzamento que está moi por debaixo dos Xacobeos das edicións anteriores, hai unha serie de cousas ás que tivemos que renunciar, e unha das cousas ás que renunciamos é ao financiamento deste tipo de embaixadores que, pois, ao mellor lle darían ainda unha maior repercusión ao Xacobeo, pero pensamos que non era estrictamente necesario. Unha das cousas ás que renunciamos era precisamente a pagar cantidades de orzamento, de cartos, para traballar como embaixadores. Pensamos que se pode prescindir desa faceta. Entón, falaba Luz de Shirley MacLaine. Vostede mesmo creo que recordou en algún momento na súa etapa profesional anterior de que Shirley MacLaine ten feito máis polo Camiño de Santiago en Estados Unidos do que de todas as promocións que se poidan organizar dende aquí. Se usted se refire a embaixadores que o son, digamos, de maneira automática, que non é unha negociación que nós tengamos que facer con eles, por suposto que sí. Hai este famoso escritor alemán que fixo de modo o camiño en Alemania, Paulo Coelho, por suposto, Shirley MacLaine. O sea, digamos que hai unha serie de persoas no mundo
que dunha maneira que non ten nada que ver coa xestión do noso Xacobeo están facendo unha gran publicidade do camiño. É dicir que eu penso que esos sí que son os verdadeiros embaixadores, e os que veñen a visitarnos este ano serán os embaixadores do futuro. Falando do camiño que remata en Santiago de Compostela, na Catedral, onde estes días estáse a retirar parte do andamio que cubría o Pórtico da Gloria, se de vostede dependera a decisión, tivera sacado o andamio ou non? Eu quizás sí, porque penso que a ocasión é unha ocasión histórica, quizás mellor en circunstancias normales non, pero nun momento como este, onde a xente ten pois esta necesidade de vir a Santiago neste ano santo, a visita do Papa, eu penso que procede en estes momentos axeitar un pouco a catedral para recibir o Papa. É certo que moitas das grandes obras de restauración manteñen os andamios e os manteñen durante moitos anos. Os andamios, por exemplo, do Partenón en Atenas se retiraron fai pouco, estaban aí postos desde o ano 74. Me parece unha boa opción, tampouco é estrictamente necesario, a catedral sigue sendo a catedral, o ano santo sigue sendo o ano santo, pero si, ademais, se retiramos os andamios, pois mellor, pero non é imprescindible. Os de inicio de ano se sinta un pouco, digamos, non aldraxados, pero si molestos porque eles tiveran que soportar esa situación e agora pola visita do Papa pois unha razón máis para regresar a Santiago en outra ocasión. Eu penso que o peregrino evidentemente ven a ver tamén o Pórtico da Gloria, moitas veces se fan visitas ao Vaticano e está pechada unha certa estancia por unha restauración. Eu non penso que sexa algo tan importante como para realmente plantexarse se merece a pena ou non merece a pena. Se pode facer, técnicamente posible, se pode reiniciar os traballos do ano 2011, están feitas as probas técnicas, se pode sacar, pois se saca. Algún periódico estranxeiro incluso falaba da opción que está dando, que deu o andamio de ver o pórtico dun punto de vista distinto, non? Porque se podía a verdade é que tive unha oportunidade. O Financial Times, un destos falou dos andamios nun sentido positivo, non? Bueno, é que a oportunidade de ver esa maravillosa obra dende arriba e velo directamente as esculturas, pois é unha experiencia única e irrepetible. Evidentemente limita moito o número de visitantes. Cheganos un comentario a través de Facebook, confirma Enrique Aiguavives, preocúpase polo control de acceso ao Monte do Gozo despois da experiencia desgraciada do ano pasado no concerto de Bruce Springsteen. Non vai pasar o mesmo este ano? Non, absolutamente non. De feito, bueno, primeiro estamos a arranxar o Monte do Gozo, hai un proxecto xa para iniciar os traballos, que estarán listos, por suposto, para os concertos, e temos reducido o número de plazas. O sea, non solamente non vai haber máis das que estaban preparadas, sino que vamos a reducir a 30.000, de maneira que non vai a volver a ocurrir o de Bruce Springsteen, e non se vai a repetir. Nos vamos a ter 30.000 localidades e non vamos a, por suposto, non vamos a vender ninguna máis. Luz. Sí, ao fío de os orzamentos, de que estamos nun Xacobeo en crise, sin embargo, sí que se contratou a David Meca, sí que se pagaron 99.000 euros, non? Por todo o evento en sí. Non sei como valora agora dende a distancia aquelas críticas que se recibiron tanto por parte de deportistas galegos que se sentiron un pouco, digamos, aldraxados, como polo feito de que fora un contrato confidencial, que tratándose de cartos públicos sempre polémico. Bueno, vamos a ver, o contrato non é confidencial. O que ocorre é que en algúns contratos hai unhas cláusulas de confidencialidade que, polo tanto, nos temos que respetar. Evidentemente, se a min no Parlamento me preguntan canto é o valor dun contrato, eu teño a obriga de darlo. Tamén yo podo dar individualmente. O sea, normalmente moitos artistas teñen ese tipo de contratos, pero aquí o importante é o seguinte: nós estábamos en un momento en que se iniciaba o Xacobeo, e a forma de contratar a David Meca nos pareceu unha ocasión como calquera outra de promocionalo de alguna forma, de salir na prensa, de empezar xa a falar, a empezar a remover o tema do Xacobeo, que se empezara a falar delo. Me molesta máis a reacción dos deportistas galegos. Nadie pon en cuestión os deportistas galegos, pero estamos a falar de Xacobeo. O Xacobeo era unha campaña publicitaria do Xacobeo. Por lo tanto, non era unha política de deporte, nin política de axudas ao deporte, que, por cierto, por parte do Xacobeo, casi 4 millóns de euros do Xacobeo van destinados ao deporte galego. Pero en esa acción en concreto, penso que non se debe comparar esa cantidade
co que se lle pode dar a un ou a outro deportista. Nós non estamos a facer política deportiva. Sí, pero entenderá que para a sensibilidade de moitos que en tempos de crise non atopan patrocinio e que sobre todo compiten de forma individual, por suposto, sexa atletas, por exemplo, ver esa cantidade pagada a alguén de fora sempre lles choca, alguén de digamos. fora que se dedica a eso e que ten unha repercusión mediática e que foi contratado por moitos concellos ou moitas ciudades precisamente para facer proezas e que salga moito na prensa e darlo a coñecer. Eu penso que non se pode facer esa comparación entre as axudas aos deportistas e unha opción publicitaria dun fenómeno que eu xa veo. E iso explica tamén a nosa postura a raíz da reacción co tema de David Meca de non falar máis de embaixadores ni de utilizar ese tipo de modalidade de darlle publicidade. Sigo pensando que non foi unha cantidad excesivamente grande, saliu en todos os medios nacionais e se está falando ainda agora deso, por lo tanto algún efecto tivo. Bueno, un dos asuntos máis peliagudos, supoño, que ten que xestionar Roberto Varela é o Monte Gallás, ese proxecto de Cidade da Cultura. Imos lembrar aos nosos espectadores algunhas das cifras que se manexan neste coloso que se está construindo en Santiago de Compostela. La Cidade da Cultura fue el gran proyecto ideado por la última Xunta de Manuel Fraga para Galicia. Con él se quiso crear un espacio multifuncional y aglutinador de la cultura que situara a Santiago como un punto de referencia internacional. Sin embargo, 9 años después de que comenzaran las obras, la infraestructura sigue sin ser comprendida para muchos y no se conoce la fecha de su finalización. Antes de que termine el 2010 está previsto que se inauguren 2 de los 6 edificios de la obra, un proyecto cuya factura superará los 475 millones de euros, 5 veces más de lo inicialmente previsto. Con este dinero, los más críticos con la construcción han calculado que se podría financiar un nuevo hospital en la comunidad o ampliar hasta casi 3 veces el puente de Rande. El sobrecoste y los retrasos en la ejecución son 2 de los puntos más cuestionados, pero la Cidade también pasó por una comisión de investigación ante las acusaciones de irregularidades en su gestión en la Xunta de Fraga. Durante el bipartito el proyecto estuvo paralizado 14 meses, un tiempo en el que se intentó redefinir su contenido, al que se le reprocha la carencia de un hilo conductor que asegure su viabilidad. Ahora, en plena crisis, la Cidade empieza a desvelar alguno de sus usos, como albergar parte de los fondos de la Fundación Cela. Bueno, nun contexto de crise, cas arcas da Xunta a réximen severo, hai que redefinir o complexo do Monte Gallás? Bueno, en realidade non hai que redefinilo. O complexo do Monte Gallás, a Cidade da Cultura, é un proxecto que ven de atrás. É un proxecto iniciado no ano 2001 aproximadamente, que a nós agora temos que xestionar. O importante é que, independentemente da polémica que se pode facer en torno á necesidade ou non necesidade de construir este tipo de infraestructuras que falábamos antes, nós temos que seguir adiante con este proxecto. Este proxecto pasou por varios gobernos. Por lo tanto, non nos podemos permitir ningún tipo de fracaso en este proxecto porque sería un fracaso colectivo si fracasara. Por lo tanto, temos que mirar cunha visión de futuro hacia onde queremos ir coa Cidade da Cultura. Evidentemente, como moi ben dicen vostedes, hai 2 edificios. A nosa prioridade en este momento é abrir os 2 edificios que están rematados, que son a Biblioteca de Galicia e o Arquivo de Galicia, que se van a abrir este ano, despois da visita do Papa e, por suposto, antes de final de ano. Despois hai outros 2 edificios importantes, que é o Museo de Galicia, que o vamos a abrir o ano que ven, probablemente despois do Brán, con unha exposición que, se vostedes desean, podo lle adiantar algúns detalles, e o edificio de servizos centrais que tamén estará inaugurado o ano 2011. Os outros 2 edificios, o que temos plantexado é ir en función, eso dixemos reiteradas veces, en función da disponibilidade presupuestaria e do momento de austeridade do cual somos absolutamente conscientes e, polo tanto, vamos a traballar en función desa... E non sería máis valiente decir agora que hai que renunciar a unha parte? Porque probablemente a sociedade galega entendería algunhas renuncias neste proxecto. Bueno, en principio nos estamos plantexando a ir a un paso máis lento dentro das medidas presupuestarias. Renunciar a unha parte supón deixar coxo un proxecto integral.
É dicir, eu desde logo non me atrevo a tomar esa decisión de romper un proxecto integral. Seamos racionales, fagámoslo de maneira racional, falamos de maneira pragmática, pensemos incluso en que uso se lle pode dar a ese edificio que queda pendiente, porque evidentemente quedan dos edificios por facer prácticamente, pero o que non podemos é deixar un proxecto que é un proxecto integral, deixalo coxo, porque perdería parte da súa identidade. Conselleiro, non acaba de dicir, pensemos en que uso se lle poden dar eses dous edificios. Non resulta un pouco contradictorio, e cito o que dixo antes, o importante dunha infraestructura cultural é que haxa demanda e oferta para a mesma. O problema dos centros estes é enchelos. Por que se fixo entón se non existía demanda e oferta? Non, vamos a ver, a demanda existe. O que pasa é que a demanda ten que ser satisfeita por unha determinada oferta. Unha infraestructura desas características é moi importante para Galicia e hai que concebila non como unha infraestructura únicamente para a cidade de Santiago, sino para toda Galicia, considerada como unha enorme cidade de 2,7 millóns de habitantes que ten unha infraestructura que pode disfrutar todo Galicia dela. Polo tanto, eu penso que non vai haber un problema de demanda. Simplemente se trata do que hai para ofrecer. Evidentemente, a Cidade da Cultura está pensada para ofrecer cousas que estén ao nivel do proxecto. Eu sigo pensando que a cultura é un dinamizador económico. É moi importante. Vivimos nunha sociedade da que se fala cada día que é a sociedade da innovación, da economía do coñecemento, da sociedade do futuro, da sociedade onde a cultura ten cada vez un papel máis importante. Polo tanto, aproveitemos esa infraestructura que está aí e aproveitémola para sacarlle todo o rendimento e todo o crédito que Galicia necesita. Eu penso que é moi importante como símbolo para o pobo galego ter ese símbolo que nos transporta ao século XXI e ao mesmo tempo actuar coa racionalidade que requiren os tempos. Vamos a deixarnos de polémica de si hubo que facela ou non hubo que facela. Está feita. Os 4 edificios están hai 2 que están rematados e 2 que están prácticamente a rematar. Pois temos que seguir para adiante. Non podemos plantexarnos volver atrás. E repito, non podemos permitirnos un fracaso que desde o momento en que todos os gobernos que pasaron pola Cidade da Cultura, o goberno do Partido Popular que o iniciou e o goberno bipartito que non o parou, simplemente o retrasou, pois non podemos permitirnos noso luxo de paralizar esa obra. Me gustaría que a xente se ilusionara con este proxecto. De feito, o que estamos a facer é dando a coñecer para que haya máis visitantes. Permítame, fala dende a perspectiva de quen xestiona a cultura en Galicia. Gustaríame que se puxera na seguinte situación ficticia. Vai vostede mañá, merca un piso por 100.000 euros a entregar a 3 anos vista e o constructor no 2012 lle chama e lle di, mire, don Roberto, que lle vai costar $500,000 en vez de 100.000 euros, voulle dar no 2010 se cadra, no 2020 se cadra e lle vai quedar moi ben. Os planos tireillos, porque vai ser o doble de grande do que lle pactara, pero vai poder presumir vostede. Como se sentiría nesa situación? Bueno, en ese caso, o comprador exactamente non é a Xunta, porque... Non, eu falo, nese caso vostede como se sentiría? En ese caso me sentiría fatal, evidentemente. Entón, na Cidade da Cultura, ahora vostede é o promotor, e lle tería que explicar aos galegos compradores, cos seus fondos públicos, pois tería que facer un pouco de promotor esa chamada. Como lle xustificaría que non se saiba exactamente cando vai acabar, cando vai costar? Ni sequera, polo que entendemos que uso se llevan dar os dos edificios. Sabemos cando se vai acabar os 4 edificios que vamos a abrir. Evidentemente non podemos prever como vai a ir a crise económica, que disponibilidade presupuestaria, cales son as prioridades. O importante é que se vai a facer. Está aí, se vai a facer. Podemos poñer unha data para despois cambiarla a poñer outra. O importante é actuar con unha certa racionalidade. Pero respecto á comparación, é lóxico que un proceso que se vai retrasando e vai cambiando de prazos, lóxicamente vai aumentando os prezos, da mesma maneira que agora os prezos da construción van disminuindo. O prezo da Cidade da Cultura, pois é relativamente... É un disparate. Bueno, eu non diría que é un disparate, perdón. É máis baixo que a de outras infraestructuras culturais que se teñen feito en España. Eu penso que alrededor de 2.000, 2.300 euros de metro cuadrado de construcción non é un precio exagerado. Penso que temos feito unha comparativa e, desde logo, sale máis caro, por exemplo, que a Cidade das Ciencias e das Artes. Non me gusta chamalo disparate. É un proxecto ambicioso, ben nos dado,
está aí, temos que pedir para adiante. A miña obriga é únicamente mirar para adiante. Eu non podo plantexarme agora se o vamos a cerrar ou non vamos a pechar. Como vamos a pechar? Temos a biblioteca, unha das mellores bibliotecas do mundo. Está aí, está feita, está perfecta. Temos un gran arquivo. Falaba, di que ve unos dados, vamos a ver, este goberno preside Alberto Núñez Feijóo, que era vicepresidente do goberno, do que vostede di que lles ven dado ese proxecto. Hombre, nos ven dado, quero decir, no sentido de que foi iniciado fai anos. Evidentemente non é que nos tiraran unha cousa encima que ahora temos que recoller. É un proxecto que está aí e que penso que pode ser dunha gran rentabilidade. Pero hai unha cousa que é importante. Ningún proxecto destas características, desta magnitud, se iniciou sin polémica. O Lincoln Center de Nova York, hasta o presidente de Estados Unidos estaba en contra. A Ópera de Sydney lle costou o posto de traballo ao alcalde de Sydney. O Guggenheim de Bilbao empezou con moitísima polémica. Que teñen en común? Que unha vez que se poñen en funcionamento, a xente empeza a querelos, empezan a integrarse na paisaxe. Eu penso que a Cidade da Cultura acabará integrándose na paisaxe de Galicia. Falaba antes vostede desa gran exposición que está prevista para o ano que ven. Me gustaría que adiantara algún dos contidos, pero sin afán de facer demagoxia, leín por aí que teñen a previsión de que esa exposición a visiten 200.000 personas. Sí. Hoxe presentouse o proxecto de IKEA, do centro comercial sueco, prevén que o ano que ven reciban 3 millóns de clientes. Non é moi frustrante a veces a xestión cultural, porque a comparación... Vamos a comparar unha visita a unha exposición na que además nos queremos dar unhas cifras modestas para logo despois non pillarnos os dedos. Evidentemente é outro concepto. Trátase dunha exposición, quizás a exposición máis ambiciosa que se teña feito nunca en Galicia. Vai ser unha exposición que vai estar comisariada por un equipo técnico de 5 persoas. A exposición chamase Galicia Pétrea, Galaecia Pétrea en latín, Galaecia Pétrea, e vai a ser a historia da cultura galega visto a través da pedra como elemento que une toda a nosa tradición, de na cultura castrexa ata os nosos días. Vai ser unha exposición moi didáctica, con pezas traídas de todo o territorio galego, quizás tamén o norte de Portugal, e polo tanto un proxecto ambicioso que debe de estar á altura do que é o Gran Museo de Galicia e que pretendemos abrir cunha exposición que poña en valor precisamente o máis importante que temos nós, que toda a nosa cultura artística ao torno da pedra como elemento unificador. E máis ambicioso, sin entrar a discutir a procedencia de executar ese gasto, non. Máis ambicioso e máis oneroso. Di que a exposición máis ambiciosa na historia de Galicia, será máis onerosa. Supoño que de alguna maneira pode ser tamén a exposición unha exposición que require unha inversión, pero que hai que invertir en cultura, hai que facer grandes exposicións. Para min facer unha exposición non é un gasto, é unha inversión, e nós temos que poñer en valor o que é noso, que é a nosa tradición, a nosa cultura e o noso arte. Que mellor maneira de empezar o símbolo de Galicia, a icona de Galicia, que é a Cidade da Cultura, con algo que é tan noso como é a cultura alrededor da pedra, dentro dos castros, petróglifos, cultura románica, prerrománica, barroca, etc., hasta os grandes escultores actuais galegos que traballan na pedra. Eu non considero, temos que facer exposicións. Non podemos, hai que actuar simplemente con racionalidade e facelos da maneira máis austera posible, pero non podemos paralizar a cultura. Esas cifras que dan vostedes de comparar, claro, evidentemente non podemos entrar en esa dinámica de decir que con esto se construen. É dicir, ten que haber un presuposto para cada cousa. Quedanos 2 minutos e medio de programa nada máis. Falando da Cidade da Cultura, quería apuntar unha cuestión que é os fondos da Fundación CELA, que está anunciado que van ir á Cidade da Cultura, unha fundación en situación de quiebra pola mala xestión que se fixo desa institución. Non resulta un pouco extraño manter como presidenta de honor desa fundación a unha persona que estaba, mentre se fixo esa xestión nefasta deses fondos? Bueno, eu non diría que a xestión foi nefasta ni mala. Un dos problemas que tivo a Fundación foi a retirada dos patrocinios privados. Foi a retirada dos patrocinios privados. O tema da xestión pode se cuestionar, pero esencialmente o motivo foi a retirada desos fondos. Presidencia do honor, eso quedou escrito no testamento do
do escritor. Me gustaría aclarar unha cosa, que se retiraran os patrocinadores significa que había menos cartos. Usted deixenlle nos orzamentos pola crise menos cartos, pero non gasta o mesmo que tiña. No, efectivamente, pero... O sea, é mala xestión da Fundación. Bueno, eu penso que quizás hubo unha xestión que non se asustara á realidade, vamos a decirlo así. Eu penso que influeu moito tamén a retirada dos fondos privados. O feito de que Marina Castaño siga sendo presidenta do honor é un cargo estrictamente honorífico, bueno, pendado un pouco pola voluntade do propio escritor que deixou escrito como serían as condicións do cambio da Fundación. Pero o control e a xestión vamos a ter desa asunto. Bueno, que quedan, como decía, nada, apenas 2 minutos para rematar o programa. Non quería despedir a Roberto Varela sin sair á rúa. Sacamos as cámaras de Vía V para que a xente da obra lle fixera 3 preguntas, a ver se escoitamos. Pues, ¿qué opina él de la cultura popular, la cultura de los barrios, que es donde yo pienso que se transforman muchas cosas? Hola, ¿podría decirnos qué libro está leyendo, si es que está leyendo alguno? Si tuviera un presupuesto ilimitado, si además de los grupos que todo el mundo conoce, si estaría dispuesto a traer otro tipo de propuestas musicales que no fueran las típicamente comerciales, vamos. Pues empece por donde queira, por exemplo, polo libro, que é máis fácil. Bueno, ahora estou a ler 2 libros. Estou a ler a historia do nacionalismo galego de Beramendi, que, bueno, vou lendo con moita calma, é como a cidade da cultura, interminable, pero interesantísimo. Estou lendo, teño unha pasión que non podo ocultar, que Raymond Carver. Estou lendo a reedición dunha obra del que foi censurada no seu momento e que estou a reler. A cultura dos barrios, pois a cultura dos barrios é fundamental. É dicir, se a min me gustaría que algo se recordara da miña xestión, é que eu traballo non pos sectores culturais, sino po público, pa xente. O sea, eu non traballo pos editoriais, traballo pos lectores. Iso é o que, en esencia, moi resumidamente, me gustaría hacer. Por suposto, a cultura de barrio é unha maneira de definir a cultura de cada día, a cultura do pequeno centro, da pequena biblioteca, da pequena filmoteca, pois eso, evidentemente, me parece interesantísimo. E se tivera ese presuposto ilimitado, a quen lle gustaría ver en Galicia? A que artista, que... Pois, a mí me gustaría ver a Coldplay, pero desgraciadamente non están en xira este ano, pero eu non estou de acordo con que estemos traendo grupos moi comerciais. Eu penso que o Festival Sonar e o Festival Vigo Transforma bueno, son esencialmente música indie que non se pode decir que sexa comercial, si popular, o cual pues, nos dá moita satisfacción. Bueno, pois estamos fora de tempo xa, pero unha última pregunta antes de dar paso a un pequeno regalo que queremos facerlle. Teño leído por aí que ten épocas Wagner, que ten épocas Bob Dylan, que vive épocas nas que escoita máis a Wagner, épocas nas que escoita máis a Bob Dylan. En que época está agora? No, agora estou en Dylan total outra vez. Wagner, como decía Woody Allen, cando escoita Wagner ten unha gana irresistibles de conquistar Polonia. Exactamente. No, ahora estou unha época moi dilaniana. Eu teño unha pasión por Dylan, sempre me acompañou toda a vida, e de vez en cando estou un pouco baixo ou cando estou só na casa, pois poño e recordo. Bueno, pois nos imos recurrir a Ben Harper, que por certo está mañá en Santiago de Compostela, a partir das 10 da noite. Con a música de Ben Harper queremos despedir o programa de hoxe, como decía, mañá a partir das 10 da noite na Praza da Quintana, se non me equivoco, dentro da programación do Xacobeo estará Harper. Moitísimas gracias, Roberto Varela, por responder á invitación de Vía V. Gracias, Cheda, gracias, Mariluz. Nos regresamos mañá, como sempre, a partir das 10 da noite en directo. Mentres tanto, sexan felices. Oh no, here comes that sun again. That means another day without you, my friend. And it hurts me to look into the mirror at myself. Hurts even more to have to be with someone